Ola a todos e todas, o mesmo, fai nada estábamos aquí, nesta mesma praza, no verán, tamén dando a batalla como agora, entón, darvos as gracias de que repitades a maioría un día como este. Eu, en principio, cando estaba preparando o que iba a decir aquí na estrada, me fixera a promesa de que non iba a falar de Feijóo, pero despois de ver o telexornal e o telediario do mediodía é que me causou tal desazón como están utilizando o aparato propagandístico dos medios públicos para facerlle a campaña que cambiei de opinión e decidín falar de Feijóo, dese señor serio, dese goberno estable que temos tanta sorte os galegos e galegas de contar con ele, non nos damos conta unha gran parte da sorte que temos, non? Non é casualidade que nestes mismos medios que fan tanta propaganda a presidenta da Xunta, este magnífico e serio xestor, se invisibilicen os últimos casos de corrupción que nos últimos 4 anos foron públicos e que imputaron a tantísimos políticos de aquí de Galicia, en operacións como Campeón, Pokémon, Pikachu, Baltar, Conde Roa, Patos, un número innumerable de operacións que non se fala delas, non hai interés ningún en falar delas. Vos diredes pois que non debe de ser importante para as arcas públicas de Galicia que non se fale disto. Cando el chegou a ser presidente no ano 2009 tiña unha débeda de 4.900 millóns, pois a día de hoxe a incrementou, pese a aplicar os recortes máis salvaxes no estado de benestar, un 12% en sanidade, un 11% en ensino e un 25% en dependencia, incrementou o noso déficit en 5.400 millóns máis de euros, billóns de pesetas. Os últimos datos da EPA son moi reveladores da xestión do señor Feijóo. En 2009 había 168.400 desempregados. No segundo trimestre de 2016, 222.900. E este señor nos quere decir que ca súa estabilidade vai arranxar os nosos problemas. Se non os fixo en 2 legislaturas, o vai facer agora. E que é tomarnos o pelo. E por iso afirmamos que a única alternativa para impedir a marea absoluta do Partido Popular que vai a danar o futuro da nosa terra é votar en Marea para crear un novo goberno alternativo e que podamos sustituir a este falso xestor, a este falso home serio, a este falso goberno estable que é só estable para 1%, a este amigo de Marcial Dorado, por un presidente digno dos galegos e galegas como Luís Villares, que está aquí, ora lle dou paso, que como lle chamaban esta semana no Faro, este xuiz amable, que ten criterio, ten personalidade, aparte de que é un home serio, que xa está, polo menos xa din algo positivo de nós, pero que é o engado, que é un rebelde competente e, sobre todo, que é honrado e que é decente. Así que vos deixo con él para que ele explique a maior parte do programa, porque é verdade, de verdade que é unha honra contar con él neste proxecto.